A alcaldía de Noia, a día de hoxe, a falla de algo máis dunha semana para a súa constitución, segue no aire. O Partido Popular, a forza que acadou maior representación na futura corporación con 7 edís, segue á espera de resposta por parte de noieses independentes agrupados de Marisol Villar. A suma das dúas formacións permitiría a reedición do pacto de hai 4 anos, dando unha maioría estable. Para o Partido Popular de Santiago Freire sería o máis razoable, pero os independentes teñen aberta tamén outra fronte, neste caso coas forzas de esquerda, Partido Socialista, Marea e Bloque Nacionalista Galego, con 4 edís, 2 e 2 respectivamente. O Noia trasladoulle a estes a súa proposta, que pasaría única e exclusivamente por darlle o bastón de mando a Marisol Villar. Ao parecer, Partido Socialista e Marea estarían dispostos a aceptar esta solicitude, xa que con ela apartarían os populares da alcaldía. Pero o problema presenta o BNG, que non quere darlle o sillón nobre do Concello a Marisol. Con estas e con outras, estes días séguense a producir negociacións, pero polo de agora sen avances. A vindeira semana antóllase definitiva, o tempo avanza e a data de constitución das novas corporacións prevista para o 7 de xullo apremia a chegar a un acordo.